Esta semana en Parroquias de Galicia queremos achegarnos ata Ourense para coñecer a beleza do rural de Galicia. Estaremos en Calvos de Randín, coñeceremos a beleza paisaxística desta zona e descubriremos a amabilidade das súas xentes. Visitaremos os templos eclesiásticos e estaremos ademais con Don Jonatán, o párroco encargado das iglesias desta vila. Con el descubriremos ademais un santuario adicado á Virxe dos Milagres, moi especial e que se encontra dende fai moitos anos en terminar. Aínda así, a súa beleza é impresionante. Moi preto de Calvos, concretamente en Baltar, poderemos apreciar dende as altas montañas toda a beleza desta vila rural, o encanto do verde de Galicia. É aquí onde coñecerán a don Néstor, o párroco encargado desta zona. Con el visitaremos varias das súas parroquias e, ademais, estaremos cunha feigresa que está encantada, como a todos, coa labor deste xoven sacerdote que con 25 anos conseguiu chegar ás xentes e transmitir a palabra de Deus. Galicia está plagada de rincóns insólitos, composta por unha xeografía cuxo interior oculta accesos ao descoñecido. A parase e a natureza son un dos principais atractivos desta comunidade, capaz de enamorar a calquera que se achegue ata ela. Calvos de Randín é un municipio da provincia de Ourense que pertence á comarca da Limia e que está situado a case 90 km da cidade ourensá. Calvos de Randín está situado ao sur da provincia de Ourense, limitando con Portugal, nas estribacións das serras de Larouco, da Pena e Surés. A situación fronteiriza de Calvos de Randín interferiu na evolución histórica deste municipio, ofrece unhas vistas inmellorables, acollendo a centos de especies vegetais e animais de gran importancia ambiental que deleitan aos amantes da natureza. Don Jonatán é o sacerdote encargado desta zona, párroco ameno, cercano e entregado ao seu traballo, preocupado polos demais, amante dos deportes e a música e, sobre todo, cun gran sentido do humor. Este xoven párroco chegou a Calvos de Randín fai case ano e medio. Ola, son Jonatán, sin H e con tilde na última A, por se alguén se estaba preguntando se isto era un nombre especial ou raro. Non son Jonathan, son Jonatán, como digo, sin H e con tilde na última A. Son sacerdote, como podedes ver pola vestimenta e por este traxe talar. Son párroco de Santiago de Calvos de Randín, unha parroquia que está na Galicia interior profunda, como se pode ver pola paisaxe que podedes observar. E como non, neste momento estamos nesta casa rectoral situada, como digo, neste pobo e ayuntamento, concello de Calvos de Randín. Con só 27 anos, don Jonatán é un exemplo para os máis xóvenes. El mesmo confesa que ten claro que o camiño do sacerdocio é o que quere seguir na vida. Fiel á súa vocación, asegura sentirse orgulloso do camiño que elixiu e, sobre todo, co destino no que se atopa agora mesmo. Párroco de Calvos de Randín e, ademais, adxunto doutras 6 parroquias máis, unha tarefa que desempeña cunha gran satisfacción. A vocación non chegou á vida deste párroco dun día para outro, senón pouco a pouco. Co tempo no seminario menor, xa no último curso, foi cando tuve unha inquietud interior, e incluso eu observaba os seminaristas do seminario maior, había a curas novos, xóvenes que hasta aquel momento nunca vira. E foi cando, por dentro de min, foi unha motivación primeira na que o Señor me dixo: «Oye, mira, eu quero que estés comigo». E despois foi cando, terminado o bacharelato, terminado o selectivo, foi cando empecé na rodadura dos estudios eclesiásticos no seminario maior, e hasta que me ordenei, vamos. A nova da súa entrada no seminario maior para formarse como sacerdote non terminou de callar moi ben ao principio na súa casa. Familiares e amigos quedaron dobremente sorprendidos. A día de hoxe os seus pais e a súa irmá están encantados coa idea de ter un sacerdote na familia. Na casa non reaccionaron tan ben. Eu era fillo único por aquelas. Agora, gracias a Dios, teño unha irmá. Pero daquelas era fillo única, meus pais, sobre todo miña nai. Sobre todo miña nai non
non lle agradaba moito que co seu fillo, ainda encima único, se metera sacerdote. Pero, bueno, ahora, na actualidade, están contentos, están felices porque eu son feliz. Os meus amigos, pois, a verdade é que todos me dicen, todos pensábamos que podía ser calquera menos tú, porque era moi rebelde, era moi extrovertido, era un pouco louco naqueles momentos, entonces todos me dicían, nunca pensamos que pudera ser cura. 2 anos do seminario, este párroco cercano e, sobre todo, cos pés na terra, garda centos e centos de recordos. Como dicimos todos os curas, os millores momentos onde estableces os teus verdadeiros amigos, onde a partir de aí pois vaste seguir vendo con esa xente coa que estudiaches, coa que rezaches, coa que xogaches ao fútbol, o sea, un dos millores momentos tanto vocacionalmente para a miña vida como os millores momentos da vida. Un dos momentos con máis cariño que recordo eran os momentos de ensaio ca música e eran os momentos nos que o coro entonábamos os cantos preciosos que tiñamos nas celebracións litúrxicas, vamos. E, sobre todo, como non, o momento que con máis cariño recordo é o momento da ordenación. Precisamente a música é a día de hoxe e dende que tiña 8 anos un piar moi importante na súa vida. Aínda que comezou no mundo dos pentagramas e as notas musicais con preguiza, grazas á insistencia porque aprendese música dos seus pais, don Jonatán é un verdadeiro amante deste arte, tanto é así que é ademais profesor desta asignatura no Seminario Menor de Ourense. Pois desde os 8 anos casi todo. De feito, a música para min é non un estilo de vida, porque o estilo de vida meu é ser sacerdote, pero si algo que está presente a cada momento, non? Tanto na celebración litúrxica, como cando vou conducindo no coche, como cando me levanto, como cando incluso algunhas veces de meditación, o sea, algo que engloba toda a miña vida e incluso que espero introducirme cada día máis, non? Do que teño un gran recordo e un gran cariño por esos momentos. A perda do seu avó, a quen estaba moi unido dende pequeno, foi un dos peores momentos que viviu no seminario. A oración, o tesón e a forza foron a mellor medicina neses duros momentos. Pois o momento máis duro do seminario creo que foi no 2000, no ano 2000, cando fallece meu abuelo, falleceu un 14 de enero. Foi un dos anos que nos estudios nese ano non é que me costara especialmente, non, pero si como espiritualmente si me costara, porque non entendía que meu abuelo pudera fallecer. Fallecéndome tamén un abuelo no ano anterior, incluso cando a 3 meses de chegar ao seminario. Foime máis duro este porque tiña unha relación de amizade con el bastante forte. Entón foi cando aí, pois, costoume máis continuar. Costoume máis continuar e seguir adiante. Pero, bueno, cada axuda do Señor, chegamos ao fin. A día de hoxe, a forma máis efectiva de estimular as vocacións relixiosas é sen dúbida a influenza persoal. Por iso, sacerdotes como a don Jonatán son un verdadeiro exemplo e un referente para moitos mozos que teñen en mente que o camiño do sacerdocio é o que queren seguir na vida, que non teñan medo, é o que lles aconsella este xoven sacerdote que está feliz co camiño que elixiu. Pois sencillamente as palabras que nos dixo Juan Pablo II cando fixo esa visita a España, en Cuatro Vientos, que nos decía, non tengáis miedo. Ese é o principal. A min esa frase axudou moitísimo na miña andaina, no meu camiño vocacional. É unha frase que pode axudar a calquera xoven que nese momento este dubidando si ele está chamado ou non está chamado. Sin medo, que o Señor non morde, e o Señor querenos a todos, e si en algún momento determinado o Señor lle quere dicir a esa persona en concreto pois que o seu camiño é outro, el vai o dicir, pero se están dubidando, estou seguro que na maior parte dos casos, iso é que están vocacionados. Que non teñan medo, que se boten para adiante, e que a axuda do Señor xa chegarán a bo porto e a bo fin. A xente que sinta a chama de Deus, que se boten para adiante, que isto é o máis grande que lle pode pasar a unha persona. Para vencer o medo, poñerte diante dun sagrario. E xa está.
Don Jonatán leva ao seu cargo a parroquia de Santiago de Calvos de Randín e ademais é administrador de 6 templos máis. É precisamente este primeiro onde facemos a nosa seguinte parada. A igrexa de Santiago de Calvos de Randín, de estilo barroco e situada nunha paraxe en Sebre, non sufriu ao longo dos séculos moitos cambios, coas únicas excepciones de pequenos arranxos e a construción hai pouco máis de 10 anos dun piso superior dende o que se pode apreciar toda a beleza deste templo. Santiago é o patrón encargado de velar polos veciños e fegreses deste pequeno pobo. Os veciños de Calvos de Randín están encantados coa chegada deste párroco que traballa por e para a parroquia, dedicando todo o seu tempo aos fegreses e á igrexa. É moi boa persona, moi, non sei, moi simpático, agradable, é moi boa persona. Pois do párroco, o ano que leva aquí, todo ben, porque eu levo moi ben con il porque eu son aí da Comisión da Peneda, da Virgen da Peneda, eu e a outra que hoxe non está. E, bueno, desde logo, de maravilla, eu non teño nada que dicir con ele. Moi bo rapaz, estamos moi contentos con ele. O Santuario dos Milagres é un belo templo situado no Couso dos Salas, outro dos templos que están a cargo deste xoven cura e, quizá pola súa beleza, tamén un dos máis destacados. Este santuario que se comezou a construir a comezos do século XIX, coa grandeza e estilo de Santa Eufemia de Ourense, nunca se rematou. A arquitectura, a pesar de estar inacabada, chegando á construción ata o arranque dos arcos da bóveda, mostra a grandiosidade coa que foi planificada. O edificio constaría de 3 naves, a central comunicada coas laterais con arquerías e articulada con pilastras, nas que se asenta o arranque dos arcos formeros. O retablo maior organiza a súa iconografía en exaltación da Virxe dos Milagres, patroa deste templo, que se encontra rodeada de anxos. Agora mesmo estamos nun santuario. Esta non é unha das parroquias que eu teño, sino que é un santuario que está dentro da parroquia de Santiago de Calvos de Randín non, Santiago de Couso de Salas, que depende xa do outro ayuntamento que é o de Muiños. Este é un santuario que está inacabado por circunstancias económicas e tamén por mandato episcopal, mandouse parar a obra. Entonces, o que sería unha gran igrexa e un gran santuario, pois quedou nunha capilla. A pesar da dureza dos primeiros momentos, cando chegou a Calvos este sacerdote, sentiu boas vibracións. El sabía que aquel lugar terminaría por gustarlle moito, e dito e feito, así foi. A primeira impresión que tuve foi bastante boa. É como aquel que ten algo por primeira vez, non? É o meu primer destino pastoral, como dice algún compañeiro meu, é a primeira novia, non? Entón sempre é algo novo, sempre algo bonito, é sempre algo cheo de ilusión. Que os soños se poden cumprir é algo que todos sabemos, pero o que don Jonatán non imaginaba era que o soño que el sempre tiña dende que decidiu facerse sacerdote se cumpriría tan rápido. O Señor quere que ahora mesmo eu estea aquí a través da xerarquía, non? A través do Señor Obispo en concreto, pois o Señor quere que eu estea aquí e el vai ser o que decida cando eu tiña que partir por outro lado ou non. Eu conozco curas que están hoxe en día na mesma parroquia onde fai 50 anos a tomaron por primeira vez, non? O sea, que levan toda a vida na mesma parroquia. Entonces, cando o Señor diga, marcharemos, e cando o Señor diga, quedaremos. Eu estou a gusto aquí e estaré hasta que a xente queira. Bueno, isto foi todo desde Calvos de Randín.
Si queredes vir conocer esta parroquia e este ayuntamiento, pois nada, tendes as portas abertas para cando queirades. E eu márchome que temos tarea e teño misa. Así que hasta a próxima. Chao. A nosa seguinte parada de hoxe lévanos moi preto de Calvos de Randín, a Baltar, un pobo que pertence á Serra del Arouco, situada ao sur da provincia de Ourense e forma un marco de unión entre a comunidade galega e Portugal. Esta poboación distribúese en 7 parroquias que son San Paio de Abades, San Bartolomé de Baltar, Santiago de Garabelos, San Lorenzo de Niño da Guía, Santa María de Tezos, San Lorenzo de Tosende e Santa María de Vilamayor. Dende os seus cumes pódese divisar unha paisaxe única que convida a relaxarse e a gozar grazas á tranquilidade que se respira nesta zona. En Baltar pódese observar a beleza, a riqueza e a variedade da paisaxe. Abundan os carballos, amieiros, rebolos, bildueiros e castiñeiros, estando tamén presentes os piñeiros. É precisamente nesta bela paraxe onde queremos que coñezan a don Néstor, párroco novo, cercano, natural, e que ten ademais unha gran vocación que queda patente en cada unha das súas palabras. Don Néstor é o párroco encargado das parroquias desta zona. Pois benvidos, o meu nome é Néstor, son párroco de Baltar e administrador de outras 4 parroquias no mesmo concello que as poder ver acá detrás miña. Levo nestas parroquias pouco máis dun ano e aquí está. A igrexa de Baltar, que data de 1746, é un dos elementos máis significativos deste belo pobo. No interior deste belo templo chama a atención a ausencia do retablo. Destacan ademais un grupo de imaxes en madeira de estilo barroco, a Asunción, a Virxe do Carme, o Crucificado e un relevo de San Xoaquín e Santa Ana. Don Néstor estudou no Seminario Menor de Ourense. Foi ao rematar esta etapa dos estudos cando comezou a plantexarse a posibilidade de ser cura. A ledicia e o bo facer dos sacerdotes cos que compartía o día a día cando estudaba no Seminario da Inmaculada de Ourense contaxiáronlle as ganas de querer seguir cursando os seus estudos no Seminario Maior desta mesma cidade e, ademais, a plantexarse que o sacerdocio podería ser unha opción de vida ideal para él. Sorprendeume a alegría que tiñan, que notábase contentos cando eu pensei que iban a estar ser xente tristona. E dixen eu, vai ser a ver se é Dios que tamén sea feliz desta maneira. E dixen, bueno, por probar non perdo nada. E probei 1 ano, probei 2 anos, probei 3 anos, e o 3º ano dixen, pois tiño que dicir xa si sí ou si non. E ao principio dixen, pois non. E depois xa pensando e rezando un pouco dixen eu, pois si, Dios quere que sea feliz desta maneira, sendo cura. Entón botei-me para diante e aquí estou. A chamada vocacional presentouse na súa vida en 2 ocasións. Na primeira era aínda un neno que remataba os seus estudos de bacharelato e na segunda era xa todo un home feito e dereito que cursaba os seus estudos no Seminario Maior de Ourense. Nesta segunda vez, esta chamada foi unha confirmación de que don Néstor estaba a seguir o camiño correcto. Unha cando estaba en segundo de bachillerato, pois falando cun compañeiro que estábamos os dous decidindo se seguíamos ou non seguíamos, por falando con il dei conta de que igual Dios me chamaba por este camiño, e despois xa, pois, ao acabar terceiro estudos eclesiásticos, que en principio quería deixar o seminario, pois durante o brao tamén, durante un tempo, pois estuve pensando, e foi unha fase de profundizar na miña vocación, e foi onde finalmente decidí ser cura. A noticia de que quería ser sacerdote sorprendeu a familiares e amigos. A súa irmá foi a máis sorprendida de todos. Na miña casa levaron unha sorpresa de agárrate.
Cando, bueno, acabei o bachillerato, o selectivo, pois miña irmá mirou as notas, non? Entón chamoume para dicirmas e dixeme, bueno, que vas facer agora? Dixeme, pois vou ser cura, non? Estaba por teléfono, quedouse calada así como a medio minuto, e cando tal, pero tú estás tolo, como se te ocurre, non sei que, non sei canto máis, pero bueno, ahora ven que son feliz, entonces aceptan. Se en algo coinciden a gran maioría de sacerdotes é en que a etapa do seminario é, sen dúbida, unha das máis felices da súa vida. Don Néstor coincide tamén neste aspecto cos demais sacerdotes. Bueno, os anos do seminario son uns anos dos que gardo moi bo recordo, non? Porque a convivencia cos compañeiros é unha cousa moi boa, un momento onde fun feliz, sobre todo compartindo a miña vocación cos compañeiros. Ahora é un pouco máis difícil porque ao vivir solo e un pouco aislados, pois xa te que andar facendo un esforzo para quedar con eles, pero na época do seminario era máis fácil, unha época de xuventude, unha época case de aventuras. Mellor dar un seminario? Pois os compañeiros que coñecían, seguramente. Bueno, sin duda, os compañeiros que conocín. Precisamente, entre eses compañeiros cos que aínda mantén o trato e cos que viviu millóns de recordos, destaca don Jonatán, o párroco de Calvos de Randín, compañeiro e ademais un gran amigo de don Néstor. Compartimos moitos tempos no seminario, e seguramente puñe sempre as pizcas de alegría moitas veces no seminario, unha persona con moito sentido de humor, que se ten o día expirado partaste de rir con el, entonces sempre facía máis amena a vida do seminario, e despois tamén momentos de pelear con el porque tiñamos opinións diversas sobre certas cousas, e ao mellor a veces discutíamos un pouquiño, pero a relación en xeral moi boa. Os 6 anos que pasou no Seminario Maior de Ourense os garda para sempre no corazón. Pois eso, momentos de convivencia cos compañeiros, tamén momentos duros no estudio, momentos de xogos compartidos, de saídas, momentos de afianzar a vocación, son o que máis se me queda do seminario. De feito de tantas e tantas vivencias, elexir e quedarse con un só momento é senón imposible, polo menos moi difícil. Aínda así, con don Néstor, quisemos intentalo. Pois seguramente o día que me ordenei de diácono, alá, creo que foi un 14 de marzo, pois quedouse ese momento para toda a vida porque foi xa o compromiso definitivo. Case me quedou máis ese momento co día de ordenarme de cura. As dúbidas na etapa na que estudaba no Seminario Maior foron moitas. O medo por saber se estaba a seguir o camiño correcto e se o faría ben foron algunha que outra vez reflexo dos medos típicos da idade e da responsabilidade de querer facer as cousas ben. A oración vencía todos estes medos. Sí, medo tes porque a veces dis, servirei eu realmente para isto, estarei eu preparado para a misión que Deus me chama, ou non estarei preparado, estarei facendo un ben ás persoas coas que trato, estarei realmente sendo un evangelizador ou non o estarei sendo. Entón, un momento máis duro de pensar se a ver se estou perdendo o meu tempo en nada, e facéndolle perder os demais tamén. E como ocorre en moitas ocasións, as cousas estaba facéndoas ben, tanto é así que a día de hoxe é un párroco feliz, responsable, entregado ao seu traballo e, sobre todo, convencido da súa vocación e de que o camiño do sacerdocio é o que verdadeiramente lle fai sentir cheo, repleto e, sobre todo, o que lle fai ser un home verdadeiramente feliz. É precisamente ese ideal e esa loita por conseguir a felicidade o que queda daquel neno que estudaba no seminario da cidade das Burgas. O rapaz que quedou no seminario, pois, aquela ilusión de ser feliz. Eu, cando era pequeniño, quería ser feliz, ahora que son grande quero ser feliz, pois é o que queda. Realmente, moitos din cambiaches moito, non? Pois, non, simplemente son o mesmo que antes, só que un pouco máis pulido, non? O interior era o mesmo. Don Néstor é un verdadeiro exemplo pola súa gran vocación e pola súa xuventude para todos aqueles xóvenes que teñen en mente seguir o camiño de Deus sendo sacerdotes. Que se ten a chamada vocación, pois se queren ser felices que se boten pa diante, que non se ia fai pouquiño unha enquisa dos traballos máis felices, non? E puxa que os traballos máis felices era curas ou bomberos. Pois bueno, pois se non queren ser bomberos que se facan curas, que tamén é un traballo ben feliz. Fegreses e veciños están encantados con este párroco. De don Néstor que lle vou contar, pois millor imposible. Que tuvemos unha gran suerte, que nos viñera pa aquí. É unha das cousas boas que temos, o millorciño. E que sempre dicen, o bon baltar non para, pero esperemos que non se nos vaya, que eso xa digo, repito, tuvemos unha moi boa suerte. A nosa seguinte parada lévanos ata a igrexa de Vilamaior da Boullosa,
Esta igrexa, declarada Monumento Nacional, foi construída a mediados do século XVIII. Anteriormente, neste mesmo lugar, atopábase outra igrexa. A patroa encargada de velar polos veciños e fegreses deste pobo é a Virxe dos Remedios. O 8 de setembro celébrase a festa en honor a esta Virxe, aínda que neste pobo a celebran a terceira semana de agosto para que todos os veciños que viven fora poidan acudir. O templo de Vilamaior da Boullosa é unha das obras barrocas máis importantes de Baltar. Presenta a fábrica de cantería cunha soa nave de proporcións considerables. No seu interior destaca o retablo maior barroco con relieves da Anunciación e a Visitación. Este retablo pode poñerse en relación coa escola de Castro Conseco. Na que vemos as imaxes que máis destacan son San Francisco e San Antonio, xa que o seu autor era un franciscano co Cristo na cima. Aos lados vemos a Santa Isabel e a San Sebastián, a Asunción da Nosa Señora, San Pablo e San Pedro, e logo dúas imaxes da vida da Virxe, como son a Anunciación e a Visitación a súa prima Santa Isabel. E logo tamén é moi bonita e digno destacar o Sagrario, na que fai referencia a Cristo como o Cordeiro de Dios que quita o pecado do mundo. Don Néstor acudiu a esta parroquia de visita antes de ser nombrado párroco oficial deste templo. Este xoven está encantado co labor dos fegreses para que nesoten boas palabras. A cada xente é moi participativa en todo o que sea arreglar a iglesia, colaborar coa iglesia, porque é alguén que senten como moi seu. Tan só leva pouco máis dun ano neste templo, pero dende que chegou as cousas cambiaron moito. Vive pore para os fegreses e a igrexa. A súa vocación e o seu bo labor como predicador da palabra de Deus conseguiron que neste templo este párroco poda facer un balance do máis positivo. Foi un ano de aprender. Eu, cando cheguei a estas parroquias, pedinha xente unha cousa. Os curas sempre pedimos, pois eu voulle pedir a ustedes unha cousa. Pídolles que teñan paciencia comigo porque estou aprendendo. E certamente tuveron moita paciencia comigo. Levo tido acá moitos errores, a veces froito do ímpeto do coro novo, tuve moitos errores, pero a xente sempre tuvo paciencia comigo e me soupo perdoar. Espero que o sigan facendo. E agora, además de aprender dos errores, tamén hai que empezar a aprender o que hai que facer en positivo. Pois moitas gracias por acompañarme na cana destas miñas parroquias do Concello de Baltar, lugar que merece a pena ser visitado, un lugar moi bonito, e ata a próxima.